Seguimos adiante aquí en Radio Líder Santiago con máis entrevistas. En este caso vamos falar de música. Como non, pois teño este fondo de rock porque en concreto vamos falar deste xénero musical, un estilo que é sinónimo de enerxía, de actitude, de expresión e que para moitos pois vai moitísimo máis alá dun xénero musical. E dende Santiago hai un proxecto que leva xa máis de 15 anos formando a persoas de todas as idades, dende os máis cativos, dende os 3 anos, penso que agora me confirmará o director, pero penso que dende os 3 anos ata adultos, ata os máis maiores, non? Estamos a falar da Casa do Rock e teño aquí a Adrián Hernández, que é o seu director. Que tal, Adrián? Moi bo día, que tal? Benvido de novo aos estudios de Radio Líder Santiago. O ano pasado. Sí, un gusto. Efectivamente. Bueno, para que todavía ainda penso que non haberá xente que non coñeza aquí en Santiago a Casa do Rock, pero para quen non coñeza a Casa do Rock, que? Como definirías, como di o meu compañeiro Álvaro Veiga, ese primeiro parágrafo da Wikipedia? É complicado. Digamos que a nosa actividade principal é unha escola de música especializada en rock, como ben di o nome. Ese é o máis grande. Son 15 mestres e tratamos todas as disciplinas relacionadas ca ensinanza musical, como baterías, baixos, guitarras eléctricas, acústicas españolas, voces, teclados, pianos, é un pouco o noso inicial. E despois, aí en simultáneo, temos a iniciación á música, que son os pequeniños de 3 a 6, temos o noso teatro musical, que tamén temos ben grupiños de pequenos, e con eso complementamos materias como a combo, que é unha banda, digamos, esa formación integral, non? Desde pequeniños de 3, o que ti decías, non? Hasta xubilados, temos todas as idades, temos combos, bandas formadas con máis adolescentes e outros, pues, hasta xubilados que nunca poideron tocar e agora é o momento de iniciar. Entón, digamos que a escola é co que se queda todo o mundo, inda que moitos pasan pola acera e din, isto que é un bar, é un pub, e dixo, non. Principalmente é unha escola, e en paralelo temos varias liñas. Por exemplo, o que está medrando moito fai desde 5 anos é a tenda de instrumentos, que vai pasiño a pasiño escalando cada curso. Temos un estudio de grabación, e o estudio de grabación pois deriva en outros traballos como backline, eventos, directos, sonorización, bueno, e tamén estamos en paralelo. E agora no final de curso, que comentábamos antes, temos os concertos didácticos para colexios, non? Colexios de infantil, de primaria, temos unha formación de profes e facemos un didáctico super chulo tamén. E como surdiu hai 15 anos a Casa do Rock? Pois mira, nace fai 15 anos, o meu socio Mou máis eu, porque os dous vimos de magisterio musical e estudiamos con profes pois que, bueno, pois eran ou máis de jazz, ou máis de clásico, ou algún roqueiro podía haber, pero moi pouquiños. Entonces non había unha formación, non había profes dos xéneros que non nos gustaban. Entonces, nós estábamos facendo magisterio en paralelo, estudiando con outros mestres, e víamos a cabida e dixemos, pois, non pode ser moi complicado, non? Arrancar un proxecto así chulo. E aí empezamos, fai 15 anos e seguimos, o sea que, e cada ano, pois, bueno, a cousa vai ben, que decir, cada ano medramos un pouquiño, como o festival este que vamos a comentar, que xa é unha cousa máis potente, e os campamentos igual, facemos os nosos campas de pequeniños de verán, e tamén temos terceira edición que facemos o campamento de 14 a 17 anos pola Xunta de Galicia, terceiro ano que confían en nós, bo traballo ben feito, e, bueno, pois ano a ano seguimos escalando proxectos. Con todos eses pequenos e maiores que pasan pola Casa do Rock, estades a preparar algo moi forte para o 13 de xuño. Sí, o 13 de xuño volvemos ao Palazo de Congresos, fomos o ano pasado por primeira vez e repetímolo, gustounos. Este festival evolucionou de fai 5 ou 6 anos en pequenos formatos, desde Santa Marta, Sala Capitol, antes viñéramos de outro par de salas máis pequeniñas e fomos empezando no Polideportivo de Santa Isabel un pouco por ocupación, eso despois foi o Multiusos Fontes do Sar. E pois ano a ano, ao final chegamos ao Pazo de Congresos que temos un mellor acústica, mellor iluminación e a verdad que sí, merece moito a pena repetirlo. E o que decías, é moi potente porque este ano, bueno, como cada ano somos máis, non vamos levar só 10 baterías por grupo, vamos levar 11 bateras, o mellor temos que levar 11 pianistas ou 11 guitarras por cada canción, porque son máis de 800 alumnos nunha tarde, nunha mañán, 2 horas, e aí vai a pasar de todo. Van vir bandas tipo Astaroth, colaboración, a tocar o hit de Sementeira, van traer un saxo para o escenario, e entonces vamos a ter colaboracións de bandas xa profesionais que levan moitísimos anos aquí en Galicia, e tamén estamos falando con algún outro grupo ou artista de outra banda, a ver se tamén podemos facer unha colaboración, algo chulo de que os nosos alumnos de todas as idades teñen experiencia, pois toquei en directo con tal banda, fixemos unha versión de tal tema, e unha experiencia moi bonita para formar. Este ano chamamos de Canteira, o sea, o noso festi fin de curso evoluciona o nome de Canteira porque toda esa base, non toda esa base que temos de formación, e todos os máis pequeniños, adolescentes, adultos, xubilados, pero ao final toda esa formación levada ao directo e que eles toquen en bandas, nós sabemos que son moi grandes, 20, 30 ou 40, incluso creo que a de Cranberries este ano vai levar hasta 50
en escenario moita xente nun tema o simultáneo, non? Pero bueno, ou facemos eso ou botamos 7 días facendo festivais. Entón dixemos, bueno, pues venga, a brava, todos a un día e por eso ese festi, bueno, vai evolucionando nesa mega pasada de día musical que, bueno, ten moitísimas familias. É que estamos a falar do Canteira Rock Fest, unha cita moi potente con máis de 800 músicos en riba do escenario, moita xente que ten que pasar e que ten que rotar e os o que máis se sorprenden as familias é porque temos os horarios hasta cos segundos. Non é por poñer o segundo, non vamos o segundo, pero minutos, pero sí que se ten que levar a escaleta de tempos ben porque tes que subir a todos. Moitísimos sí, asuntos, é complexo, pero sempre sale moi ben e un ano máis vamos a por el. Cantas horas de espectáculo? Pois mira, son 2 pola mañán, habrá no vermú tamén algún xogo, música e para comer, para beber, habrá food trucks, habrá un par de postos ali de comercios aquí de Santiago, hai un par de cousiñas para que sea un día moi chulo e despois na tarde empezamos desde as 4 a 6:30. Entón, en resumo é de 12 a 2 e despois de 4 a 6:30. Habrá cousiñas antes, no medio e despois. Bueno, un día completo. Sí, día completo. Para gozar en familia, ¿no? Exacto. En todos eses temas que van a interpretar, actúan rapaces e rapazas e tamén xente maior ou Sí, é un de mix. Todo? É verdad que ás veces, por a logística do tema, se é máis de nivel iniciación, para os que están empezando, obviamente os pequeniños ou algo máis fácil dancho resolto. Se pides moita complicación, costalles un pouco máis. Pero bueno, a nosa idea é misturalos un pouco, ainda que eu sei que ás veces os máis maiores din, bueno, como vou cos pequeniños a tocar, non se toca mellor que a mí, dinche, non, é que decir, ao final é pasar un día en familia, tamén é moi fermoso ver ás veces pues, coincideche que un pai toca ca filla, ou, sabes, hai casos así que están no escenario, eles fallen moita ilusión. Igual os peques non lle fai tanta gracia, non? Pero os pais sí que é un recordo. Tenos pasado en outros festivais de darse esa situación, porque na propia escola sucede iso, de que o mellor o pequeniño empezou un instrumento tal, e despois un pai ou nai dixo, eu tamén quería, o mellor nesta mesma hora podo vir a piano ou a guitarra, nunca sabes, non? E deuse ese caso varias veces. E intentamos un pouquinho misturar idades, pero é verdad que sí que hai un par de temas moi máis asequibles para os rapaces. Sí, E que temas son os que vos piden tocar? Bueno, decidides vos... Ese é outro debate, non? Como veñen as tendencias novas, Sí, non? E con música urbana e con todo este tal, pero bueno, non saber dentro un pouco da nosa identidade, un pouco que nós tamén intentamos abrirlle mundos novos e darlle alternativas. Despois eles se escollen a Bad Bunny ou outro camiño, eu aí, exacto, sin desmerecer, pero nós pillamos desde clásicos dos 70, dos 80, dos 90, mitiquísimas bandas, que decir, nós Metallica, CDC, Iron Maiden, todas estas. Este ano como foi o de Ozzy Osbourne, que faleceu, pois tamén vamos facer unha canción tributo. En teatro musical tamén foi, que tamén faleceu, o de Extremoduro. Entonces, bueno, que decir, nós temos un mix de estilos de rock a máis de metal, temos tamén que poñer algún tema pop, porque obviamente hai moitos chavales que sí que lle gusta máis así máis pop. Entón, é un mestura de xéneros e de décadas. Nós damos alternativas, intentamos un pouco levar, pero é verdad que sí, as novas tendencias veñen fuertes, e nós xa pasa cada curso que pasa, xa vamos un poquinho máis vellos, digo, ostra, xa pola música cando che veñen con bandas, digo, ostra, pues, non son do camiño, mellor non conozo aquí a mitad deles, non sabes? Entón, dixo, ostra, que pequeno relevo generacional, non? Bueno, pero hai moito roqueiro en Santiago. Sí, ainda queda, menos malo, ainda queda. E hai que pelear, hai que seguir, bueno, nós cada un do que lle gusta, traballalo e dar esa alternativa, e facer ese esforzo e abrirlles mundos novos e portas novas, porque si non é que algún vello lle vai enseñando grandes, eu que sei, Pink Floyd, Deep Purple, hai bandas boísimas na historia da música, do xénero rock e derivados, e se non lles das a alternativa, yo ensinas ou tes un tempo para que les descubran e que poidan apreciar e disfrutar, pois, home, ese tamén é o noso un pouco traballiño e esforzo que facemos, que nos gusta. Entre os instrumentos que van a estar en riba do escenario, cales son os instrumentos estrela, os que máis lles gustan? A ver, nós temos de todo, quero dicir, hai moitísimos bateras, moitísimos pianistas. Son tamén dos instrumentos máis asequibles para iniciar. Nun ano dese instrumento podes resolver máis cousiñas e parece que avanzas máis. O mellor a guitarra, ou as cordas, non? Ou cantar, ou me levache un aniño ou dous, un curso máis para poder, mellor, non digo lucir todo, pero avanzar máis e dar un poquinho máis. A curva de aprendizaxe é un poquinho máis complexa ao inicio, pero temos un equilibrio entre todos. Tamén polo, bueno, o ter un equipo de profes e aulas, máis ou menos vamos nivelando todo, pero non podemos ter solo de un, non. Claro. Hai un remexido, por así decirlo, pero si che podería dicir que nós actualmente que máis podemos ter en escola, pois eso, bateras e pianistas, porque moitos pequeniños entran moi guai con esos instrumentos. É un evento aberto a todo o público que queira chegarse? Exacto, sí, aí vai haber entrada, lóxicamente, pero bueno, que o aforo é moi grande, que decir, a sala grande do Palacio de Congresos é creo que se chama a Sala Santiago, ten unha capacidade inmensa, que decir, non creo que se esgoten, oxalá se esgotasen todas as entradas, ou non, pero bueno, moi
Boa acústica tamén no Palacio de Congresos. Sí, vai merecer a pena, porque tes un equipo de son, xa que se fai todo ese traballo e mega esforzo, pois polo menos que cada ano se pode mellorar un pouquiño. Este ano queremos mellorar un pouco o tema da luz, o ano pasado fixemos ali, vimos como quedou a foto e o vídeo e todo. Este ano pois queremos perfilar cosiñas a mellor, e bueno, vai a salir estupendamente, xa verás. E toda a xente que se queira chegar a esa canteira Rockfest, que ten que facer? Como pode conseguir as entradas? Pois mira, se ides a nosa página web, acasadorrock.com, no primeiro menú xa ves o festival e xa tes o acceso ás entradas, sí, pódense mercar pola web. Para gozar de máis de 800 músicos en riba do escenario, nada menos, aparte desa xornada, pois con food truck, con outro tipo de actividade. Vai haber hinchables, vai haber xogos de mesa, vai haber algunha outra sorpresa. Bueno, estamos aí, que sea un día para estar ali, para pasalo ben, para disfrutalo e que non teñas que ir a outro, sino que poidas disfrutar ali do día e que as actividades. Pois na página web da Casa do Rock moita máis información sobre Canteira Rockfest e esas entradas para ir ese día, o 13 de xuño, no Pazo de Congresos. E, Adrián, tamén estades envoltos agora mesmo pois en temas de campamentos, non, para facilitar a conciliación de cara ao verán das familias aquí en Santiago. Efectivamente, como xa desde o 2015 comezábamos os campas dos pequeniños de 3 anos a 12 anos, e aí solemos facer, como depende da semana, 2 ou 3 grupos por idades, un poquinho agrupando. E é lúdico musical a topísimo. Temos todos os instrumentos na escola, todos tocan en baterías acústicas, electrónicas, todos tocan en teclados, en guitarras, en ukeleles, en baixos, cantan de todo. Cando fai bo tempo, vamos hasta a Alameda, que nos queda xustiño da escola ao lado. Quedanos para facer xogos, percusión, e o que se poida ali, incluso algún día cando fai moito calor, botamos as bombas de agua e eles, salen ali todos empapados, traen a muda, lóxicamente. Entón, ese campa lévase facendo desde 2015, foi medrando todos os anos, e chegamos a facer, digamos, toda a mañán, toda a escola está chea de cativos, pero todas as aulas, porque digamos que no mes de xullo non hai tantísimas clases, ainda que nós xa vamos a empezar o 22 de xuño, xa estamos co campa. Que o día que rematan as clases... Xusto, rematan as clases do cole e tal, e xa nos a comezamos, polo que dice conciliación. E desde as 9 hasta as 2, luns a venres, e a idea é que todos poidan tocar de todos os instrumentos, que poden aprender moita música, van a ter unha actividade cada día cun profesor diferente, cun instrumento diferente, van a ter concerto de banda, van vir os profes a tocarlles un concerto a semana, cada semana. Intentamos que a programación non repetir todas as semanas o mesmo, senón darlles novos repertorios, novos instrumentos, novas explicacións, novo material, e así van construindo. Hai anos que se collen todas as semanas, porque isto dura do 22 de xuño, temos todo o mes de xullo e temos só un grupiño a 1ª de agosto, porque xa hai tanta demanda que ao final esa semaniña en que só sea un grupo sí que tamén se completa. Entonces, bueno, tamén temos esa posibilidade. Despois o resto de agosto hai que paralo porque temos que parar a todos. Hai que descansar tamén. Hai que ir parando un pouco, claro, tamén hai que ir á praia, claro. Porque é un curso intenso, no que está desenvolto en un montón de cousas. Sí, a Casa do Rock é intenso, sí. Estamos envoltos en moitas cousas, é verdade, sí. Porque non só organizades estes campamentos, tamén o campamento da Xunta de Galicia, non? É a terceira edición que facemos un campamento música rock, ese para 14 a 19 anos, o prazo xa remataba agora, remata no 29 xa de abril. Xa rematou. E bueno, é a terceira edición e mola moitísimo porque é unha idade que xa todos tocan un pouquiño, ainda que veñen alumnos que nunca tocaron nada, e xente que nunca tocou, que non pasa nada. Pero sí é verdad que mola moito por formas bandas, e o festival remata cun directo. A idea é intentar neses 7 días montar os grupos, facer un logo, poñerlle un nome, algún pode compoñer algo ou algún fan versións, depende da banda, e o reto é chegar o último día e damos en directo o que se traballou, as cancións. A poñer en práctica todo... Exacto, e veñenos xusto, trazamos que coincidir que o recollen as familias, eles fan o directo, entón xa eso xa é tremendísimo. Acabamos arriba, sí, está moi guai. Que é o que máis lles chama a atención aos nenos e as nenas destes campamentos? Home, a ver, as amizades que se fan, e sobre todo porque non sei o que diste, o que máis lles chama, a ver, é tocar en banda. Moitos queren tocar en banda e nunca tuveron esa experiencia, non? Algúns se levan máis anos e pode ser que tuveran a experiencia de montar banda, pero eles cando están e empezan a conectar con eles, a facer a amistad, penso que é unha cousa chula. E nos campas estes, xa falaba outro día coas técnicas, o que ten este campa que nos facemos de música non é o mellor como os de deportes, non digo que sean todos competitivos e todos a ver quen compite máis ou tal, sino que son moito máis unidos. A música non ten ás veces ese valor tanto de que, no, que é máis que tío, que che gano todo o tempo e compito tanto, non, sino que consigues aunalos moito, facerse moita piña. De feito, viñeron onte, de casualidade, baixo unha rapaza que se escapou dunha excursión a saludarnos á escola do campa do ano pasado, e dice, ostra, que tal, non sei que, denos un abrazo e marchou. Quedámonos así. Sabemos que do ano pasado formouse unha banda, que ainda quedan, ainda ensaian, o mellor non están
creo que son da zona da Coruña, 4 ou 5, pois 4 siguen na banda, ten o mismo nome, están facendo temas, que decir, fixeron amistad e continúan. E tamén houve un par de sorpresas no ano pasado que viñeron os de Fai 3 a saludar, porque sabían que se facía ali o campa, e, que decir, aí sigue habendo esa conexión, eles siguen falando entre eles, e a verdade que é super chulo, e mola moito. E eu creo que, bueno, moitas as veces non saben ou que non se esperan esa unión, porque eles nesa semana, bueno, enamóranse, enfurroñanse, chispean, que son adolescentes, que están a tope. Entón, a verdade que é algo que lles vai marcar para o resto moito. Ese campa marca moito, sí. E para moitos que nunca tocaron a experiencia, porque lle gusta a música, pero nunca tocou, nunca tuvo mellor unha experiencia, pues toquei un pouco o piano, o baixo, a guitarra, e a ver que me gusta, non? E conectan. Claro, porque eso te iba a preguntar, se é necesario ter algún tipo de coñecemento musical previo, senón... Nin no que facemos de pequeniños de 3 a 12, nin este que se fai polo verán do campa da ningún deles, non. A ver, nos levamos 15 anos dando clases porque é o que nos gusta, nos apasiona, entonces é o noso chollo, é o noso que nos gusta. Se alguén ven, oye, nunca toquei tal, perfecto, vamos, venga, explícoche como vai, e xa está, non ten... é o noso chollo. E deses campamentos que pode ser que vaya xente sen experiencia, que a partir de aí, pois, queira ampliar a súa formación musical. E que empecen. E tamén xente, pois, que xa ten unha experiencia e que, como dis, pois, pode coñecer outras amizades e montar unha banda e sair de aí uns artistas. Exacto, porque o noso proxecto é que tanto o Festival de Fin de Curso que estamos intentando levar a cabo, como que distido os campamentos, que saian bandas, que se formen bandas, porque se faz músicos, tes máis xente para os directos, tes máis xente para todo o que é a cultura musical, tes máis alternativas para as tendas de instrumentos, para os locales de ensayo, para os estudios de grabación, para todo relacionado cas produtoras, eventos, salas, público, é dicir, é todo está conexionado. Se faz cultura de base, se faz canteiro, ao final podes facer medrar o sector en todos os ámbitos. Claro. Entonces, para nós, ese traballo que facemos, esa labor de base é superpotente. É verdad que sembrar para medio e longo plazo, xa sabemos, non é ahora, viño un ano un instrumento e tal, non? É seguir botando unha man, incluso temos bandas da escola que tamén intentamos botarles unha man grabándolles, e sobre todo os inicios é o máis complexo. Todos que estivemos en bandas de música sabemos o duro que esta parte artesanal, non, de ser artista, músico, chamallequis, e todos eses primeiros pasos agora, eu creo que con todas estas escolas que hai, non só nós, hai moitísimas máis, cada vez máis deste ámbito, destes xéneros, e que se vai culturizando bastante máis. Entonces, penso que é moi potente esa axuda que lles damos de inicio, é moito máis rápido, máis directo e experiencial, porque nós xa o vivimos, entonces podes lle dar as alternativas máis rápido, e podemos decir que a sensación que teño de uns anos para aquí que se está profesionalizando máis todo o sector. En xeral se está intentando, creo que a nivel galego, profesionalizar. Aí ora tamén se fala moito de que empezan a salir bandas galegas, pois mira, que si Tanxugueres, que si Fías de Casandra, que si Mondra, que si Ortiga, tal, Ortiga da nosa canteira, por certo, un saludo, Manu, tal, que decir, van salindo proxectos do xénero musical que sea, ao final tamén é daqui, e iso hai que traballalo en todos os ámbitos. Nos, a mellor, sí, o que nos flipe o rock, non che digo que non, pero bueno, si na nosa canteira tivemos a Ortiga e outra xente, despois derivou noutro ámbito cultural musical, non pasa nada, que decir, é música para todos tamén. Entón, bueno, o traballo de base é moi importante para xerar, eu creo que toda esa base, pois, que poidan eles medrar. Hai uns días estiveron aquí nos nosos estudios, non sei se os coñeces, Tentáculo Rock. Vimos o da entrevista así un poquinho, e son pequeniños, non? Son pequeniños de 11 anos, e que finalizaban pois a entrevista dicindo que viva o rock, que viva o galego, que viva a música, non? A verdade é que foi un placer tenelos aquí nos nosos estudios, que gañaron o premio da Diputación da Coruña con ese festival de Quero Cantar, e que unha entrevista moi recomendable tamén para toda a xente que poda ver pois na nosa canle de YouTube ou na nosa página de Facebook. Adrián, a toda a xente que se quera apuntar a vivir esa experiencia este verán, que é o que ten que facer? Pois é moi fácil, a página web acasarro.com temos un menú que pon campamentos, aí xa está toda a información. Se non podedes vir pola escola en persona, que temos ali xente encantadora, como Joli, como Charo, como Tami, como Alfonso, xa vos atenden eles ali e xa vos dan toda a información, e nada, moi fácil, estamos en Rosalí de Castro, fáciles de atopar, hai un cartelón ali grande e non nos perdemos. Bueno, pois animamos a toda a xente que queira vivir esa experiencia roqueira este verán a partir do 23 de xuño, dixeches, non? Sí, 22, creo que 22, sí, 22, 23, sí.
Comezamos. Durante o mes de xullo tamén, esa Todo semana xullo de e agosto. 1 de agosto. Pois a toda a xente que non fai falta experiencia, simplemente ganas de pasalo ben. Ou descubrir algo novo. De Porque descubrir algo nunca novo. tuveches a oportunidade e de repente, o mellor, tes esa experiencia de poder tocar os instrumentos e, ostras, pois isto mola. E de Ou gozar. tamén como che enseñen os profes, pode facer que mole, porque ese tamén é moi importante. Moi importante, a verdade é que sí, que a vocación dos profes e a maneira de ensinar pois é importantísimo, non, de Sí, cara sí. a gozar Sí, logo sí. tocando un instrumento. Pois moitísimas gracias, Gracias a Adrián, vos, foi unha un vez máis. placer recibirte. Estaremos moi pendentes tamén dese Canteira Rock Fest e de todo o que estades a organizar dende a Casa do Rock. Pois moitas gracias. Graciñas. Bo día.